Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de hoxe, xoves, día 26 do mes de xuño, no que lles imos a falar na radio e na televisión de Cerceda, pois das axudas á escolarización, porque o prazo vai a rematar xa o próximo luns, así que teñen de plazo estes días para poder facelo. Falaremos da listaxe definitiva da guardería, é dicir, todos aqueles que teñen otorgada a plaza tamén teñen para facer a matrícula ata este próximo domingo. Ese sería o último día para poder facela. En este caso terán mañán aínda no rexistro do Concello. A piscina da Silva, piscina municipal descuberta, xa está funcionando. Falamos do programa Bos Días Cole, o que se poden anotar xa, e tamén na xornada de onte tivo lugar un pleno extraordinario con un só punto no orden do día do que imos a falar. Falaremos de festas, as que veñen máis inmediatas, da recollida de plástico agrícola que se poderá facer dentro de 2 semanas aquí en Cerceda, do verán saudable, do campamento digital, falaremos do programa Benestar en Balnearios que xa abriu o plazo para anotarse, e da exposición, unha exposición que haberá no Viveiro de Empresas que se inauguran mañán venres. Falaremos da ITV de maquinaria agrícola que se pode pasar en Cerceda estes días, ou mellor dito, a semana a finais do mes que ven, do mes de xullo, e remataremos co tempo, donde para mañán xa teremos tempo máis anticiclónico con subida de temperaturas. Como decíamos ao principio, o Concello de Cerceda convocou as axudas municipais para escolarización para o próximo curso escolar 2025-2026. Xa están publicadas as bases e o prazo para poder solicitalas remata o próximo luns día 1 e cando remata o plazo para poder solicitar as axudas que dá o Concello de Cerceda para libros de texto, material escolar ou vestiario básico. Si queren solicitala, pedir esta axuda, teñen que facelo a través do rexistro na planta baixa da Casa do Concello, ou si queren tamén poden contactar directamente co Departamento de Servicios Sociais no 981 68 60 68 e tamén poden facelo a través da sede electrónica na web do Concello www.cerceda.org. Lembren, por lo tanto, que o próximo 1 de xullo, o próximo luns, é o último día para solicitar as axudas que o Concello dá para material escolar, libros de texto e vestuario básico para o próximo curso escolar. Por outra parte, tamén estamos nos últimos días para facer a matrícula todos aqueles os que lle foi otorgada unha praza na Escola Infantil Os Pillabáns de Cerceda. Decirlles que agora ata o próximo 30 de xuño, é dicir, ata este próximo domingo, teñen de plazo para presentar no Rexistro Xeral do Concello en horario de mañán ou a través da sede electrónica. Si a través do rexistro do Concello, mañán, por lo tanto, sería o último día para poder solicitalo. Teñen que ir provistos da confirmación da matrícula, do contrato asignado, do certificado médico do menor, indicando que ten todas as vacinas actualizadas e o DNI daquelas persoas que queiran autorizar para que poden recoller os menores na escola. Lembren que o prazo remata xa esta semana e son os últimos días para confirmar e realizar a matrícula da escola infantil todos aqueles que teñen otorgada a praza. No caso de non facelo, neste período perderían dereito á praza concedida. Cambiamos de tema, falamos agora da piscina municipal da Silva. A piscina descuberta municipal da Silva abriu as súas portas xa o pasado luns día 23. Vai a estar aberta ata o 7 de setembro. O horario é de 2:30 da tarde ata as 8:30 da tarde, de 2:30 a 8:30. Disponse de socorrista, a entrada é gratuita, e lembren que xa entrou en funcionamento con todo o que supón, especialmente agora co bo tempo e se ven
pois sol e calor mellor, a disfrutar da piscina municipal descuberta da Silva que abría as súas portas o pasado luns, estará aberta ata 7 de setembro e lembren o horario de 2:30 da tarde a 8:30 con socorrista de servicio. Lembramos-lles que poden inscribirse no programa Bos Días Cole para o próximo curso escolar. En este caso, tanto no Colexio de Cerceda como no Colexio da Silva. No Colexio de Cerceda será de 7:30 da mañán a 9:30 e no da Silva de 7:30 da mañán a 8:45, con servicio de monitores e de almorzo se precisa. O prazo para solicitala vai a rematar o próximo 11 do vindeiro mes de xullo. Poden facer a reserva pola sede electrónica na web municipal ou no rexistro do Concello. E se teñen algunha dúbida, poden chamar ao 981 68 60 68 ou achegarse presencialmente á terceira planta da Casa do Concello, as oficinas de Servicios Sociais. Onte, ao mediodía, tivo lugar un pleno extraordinario, aproximadamente media hora de duración, que comenzou a 1:30 pola urxencia que era de sacar a contratación canto antes as obras do campo de fútbol de Rodís. Foi aprobado por unanimidade nun pleno no que faltou o concelleiro do BNG, Alberto Sánchez, e tamén dous concelleiros do Partido Popular, tanto David como Alfonso Mosquera e David foron os dous tamén que faltaron do Partido Popular. Imos a recordar principalmente cal era o punto, o único deste pleno que foi debatido pero aprobado por unanimidade. O feito de que se traia aquí é porque é unha consignación que está aprobada do ano 24, unha vez que se aproba o proxecto no ano 25 ten que traerse a pleno. Esta é unha obra que está a piques de adxudicar, de feito prácticamente estamos nos trámites finais, e no que consiste basicamente nun acondicionamento que vai incorporar drenaxe, que vai incorporar rega, campo de erva natural, aumento das dimensións con un desmonte que pasan a ser de 95 metros de longo e 50 metros de ancho, vallado, redes, porterías, bandeiríns, banquillos, todo o que é preciso para a práctica do fútbol nunha certa normalidade. Foi consensuado no seu día, durante o ano 2023, co propio equipo de fútbol do Rodís, que foi o que nunha orixe solicitou esta mellora, e xa digo, traémola a pleno por esa circunstancia que antes expliquei. En primeiro lugar, vemos que na memoria non se contempla ningún tipo de instalación de alumeado deportivo e consideramos que impide o uso do campo en horas nocturnas, sobre todo en inverno. Esta limitación para nós reduce o aproveitamento social e deportivo, xa que vemos que noutros concellos é habitual que en campos de similares características sí que se instala iluminación LED que xa é eficiente dende o inicio, polo que queremos reclamar que se poida planificar unha segunda fase ou se modifique este proxecto. Por outra banda, tamén vemos que o proxecto carece de gradas ou espazos acondicionados para os espectadores e, segundo o noso punto de vista, desincentiva un pouquiño a participación cidadá para que poida asistir público, a familia dos xogadores, especialmente nos torneos ou partidos. E querimos suxerir que se poida reservar unha partida futura para a execución destas gradas fixas ou desmontables. Este é un proxecto que foi consensuado co propio equipo de fútbol, polo tanto, hai determinadas disquisicións técnicas que o foro para discutilas non é o pleno municipal, que está facendo o que lle solicitaron. O foro para discutilas, neste caso, está máis circunscrito a que van a ser os órganos de directiva do Rodís Fútbol Club, neste caso, que poderían usar tamén outros equipos, que non deixa de ser unha instalación pública aberta para todos e para todas. Con respecto ás luces, o que se nos pediu é ter ese campo de fútbol para xogar, non para adestrar. Adestrar van seguir adestrando nos lugares onde o viñan facendo previamente. É un campo de fútbol que se vai usar para xogar e entón, en principio, vai ter dous usos cada semana. De todos modos, os cables están postos e a futuro poñer unhas modestas torretas de iluminación, como hai noutros lugares en Cerceda, pois basicamente verían sendo 300, 400 por 4, 1.200, 1.600 euros, que sería un investimento plenamente asumible, pero hai que ir vendo como vai o estado da situación, porque, lóxicamente, de momento non se nos pediu a vida conta diso, de que este vai ser un campo única e exclusivamente orientado a xogar.
Despois, con respecto ao das gradas, home, pareceme que unha vez que estamos recuperando un campo que estaba totalmente en desuso, posiblemente, ou a petición dunhas gradas, con todo o respeto, estivera moito mellor orientado, dada a situación que teñen neste momento no campo de fútbol de Queixas. Que non é que eu teña que buscar novas demandas para abordar, pero non foi algo que se nos pedira de momento. Estamos empezando, é unha aposta moi importante, estamos falando de máis de 180.000 euros e non estivo no marco das peticións que o equipo de fútbol nos transmitiu. O mesmo sucedería co Don Crobas. Eu xoguei nun Crobas moitísimos anos e non había gradas. Por lo tanto, nese sentido, temos que ir un pouco da man das distintas peticións que nos chegan. Agora falamosles de festas porque segue habendo festas nos próximos fins de semana no noso concello, tanto gastronómicas como festas parroquiais, festas patronais. A máis inmediata vai a ser a festa da tortilla en Meirama este próximo 5 de xullo, é dicir, dentro de 2 fins de semana, é a festa da tortilla en Meirama, 5 de xullo. É a segunda festa da tortilla organizada pola Comisión de Festas de Meirama. Será o sábado 5 de xullo pola tarde, a partir das 2 hai sesión vermú, co dúo Ciclón, e a partir das 5 xogos infantís, populares, hinchables de agua, espuma, etc. E a partir das 8 o concurso de degustación, con premios ás 3 mellores tortillas. E a partir das 10 da noite, verbena co dúo Ciclón. Eso é Meirama, o día 5. Mais adiante é o San Cristovo na Silva. De novo, todos aqueles conductores celebran, festexan o seu patrón. San Cristovo na Silva o próximo 13 de xullo, domingo 13 de xullo, San Cristovo na Silva. En canto ao cartelo que haberá ese domingo 13 de xullo, se celebra o San Cristovo na Silva cunha misa solemne ás 12 do mediodía na honra ao San Cristovo, patrón dos condutores, e logo terá lugar a procesión polas rúas da vila da Silva con vehículos engalanados para esa ocasión. Haberá premios para o mellor camión engalanado, ciclomotor, tractor turismo ou furgoneta. Haberá sesión vermú con Mar da Vila e un gran xantar no campo da Feira das Nenas. O precio para o xantar por persoa é de 40 euros, nenos de 7 a 12 anos 20 euros e máis pequenos será gratuito. Todo a cargo da pulpeira Guerra e taberna a cargo de Fogón o Bosque. Os tickets poden compralos nos establecementos da Silva ou, se queren, a través do teléfono 679 96 25 36, 679 96 25 36. Pola noite haberá unha gran verbena con Mar da Vila. Eso o San Cristovo na Silva, domingo 13. E agora falamosles de as festas do Carmen en Cerceda, que serán xa a seguinte fin de semana, despois do San Cristovo, 18, 19 e 20 de xullo, festas do Carmen en Cerceda. A Comisión de Festas, que xa comenzou a pedir as axudas polas casas, ademais, como novedade deste ano, pódese pagar con tarxeta. O venres 18, xa ás 9 da mañán, hai dianas e alboradas, a unha misa solemne, a cargo, ou en este caso na honra, a Nosa Señora de Fátima. Ás 2:30 da tarde, sesión vermú, ás 11 da noite do venres, verbena coa orquesta Furia Joven e disco móvil Impacto co DJ Bermúdez. O sábado 19 ás 9 da mañán, dianas e alboradas, a unha misa solemne na honra a Virxen do Carmen, e ás 2:30 sesión vermú co dúo Reflejos. Ás 4 da tarde, a Charangas Atrevidos fará un pasarrúas, e a partir das 11 do sábado, verbena coas orquestas Olympus e o dúo Reflejos e tamén DJ. O domingo día 20 haberá ás 9 da mañán dianas e alboradas, a unha misa solemne na honra ao Santísimo Sacramento, ás 2:30 sesión vermú co dúo Alborada, ás 4 da tarde xogos e hinchables de balde para nenos, e a partir das 11 da noite verbena co grupo Alborada, e sobre as 12 da noite fogos de artificio. Cambiamos de tema, falamos da recollida de plástico agrícola, porque
O próximo luns, día 14 do vindeiro mes de xullo, se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do concello de Cerceda. O procedimento para solicitar esta recollida sigue sendo igual que nas anteriores ocasións. Os interesados deben de chamar ao teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 para solicitar o servicio, indicando a cantidad de recoller e os datos do punto de recollida. Lembrar que os plásticos deben estar nun lugar que sexa accesible para o camión que ten grúa e o plástico debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Si alguén quere aínda pode sumarse á actividade chamada Verán Saudable para adultos, para maiores de 18 anos, que se está levando a cabo no recinto verde do Acevedo, no Xardín Botánico, no Paseo Fluvial ou no Parque Acuático. Son todos os martes e todos os xoves ata o 4 de setembro, donde se fan actividades varias como zumba, coallín, ximnasia de mantemento, andainas ou xogos tradicionais. Son polas tardes, dende as 8 ata as 9 os martes e os xoves. Se alguén está interesado, o precio é de 13 euros o mes para os adultos de 18 a 65 anos e os maiores de 65 anos pagarán 9 euros o mes. Tamén se vai a levar a cabo un campamento digital no Aula CEMIT de Cerceda. No Aula de Informática organiza unha nova edición do campamento digital para nenos e nenas de 9 a 13 anos. Este ano contarán con dúas sesións, unha para nenos de 9 a 11 anos e outra de 12 a 13 anos. É gratuito, pero as plazas son limitadas. Se trata dunha actividade gratuita para fomentar a adquisición de competencias digitais de xeito útil, creativo, seguro e responsable. As inscripcións poden facelas por teléfono no 881 0251 31 ou por WhatsApp no 644 52 99 90. Xa se convocou tamén o programa de benestar en balnearios. O programa de benestar en balnearios que a Xunta volve a poñer en marcha en toda Galicia. Unha experiencia de lecer e saúde destinada aos maiores galegos. A estadía é de 10 días en réximen de pensión completa con aloxamento, almorzo, comida e cea. A escoller entre 15 balnearios de Galicia, quendas que van dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro. Aí poden escoller. Está dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55 e tamén aos seus acompañantes. O plazo de inscripción, en este caso xa abriu e rematará o 16 do próximo mes de xullo, e se queren ter máis información ou que lle axuden a tramitalas, poden dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais na terceira planta da Casa do Concello ou poden chamar por teléfono ao 981 68 60 68. Mañán venres inaugúrase unha exposición no Viveiro de Empresas de Cerceda. Unha exposición que se inaugura mañán venres chamada a exposición de Anomar. En este caso o nome artístico de Ramona Pérez Bello, unha larachesa que expón a súa arte, traslada agora o Viveiro de Empresas de Cerceda a súa exposición, donde vai a encher o espacio de arte, emoción e fantasía. Nesta ocasión, en este caso, vai a xuntar toda a súa traxectoria artística para apreciar en varias modalidades toda a súa arte. Se inaugurará mañán venres ás 6 da tarde no Viveiro de Empresas de Cerceda. Poderase visitar a exposición xa a partir de mañán, de luns a venres, de 9 da mañán a 9 da noite, no Viveiro de Empresas de Cerceda. Pintura, artesanía, escenas rústicas, ánxeles, bruxas, Nadal, un percorrido por universo creativo de Anomar, que non seguro os van a deixar indiferentes. Ahora falámosles da ITV de maquinaria agrícola, porque si vostede está pendente de pasar a ITV de maquinaria agrícola, que sepa que poderá facelo do 24 ao 31 do próximo mes de xullo no campo da Feira da Silva. Estará pola mañán de 9 a 1:30, polas tardes de 3:15 a 6. O día 24 e o día 31 só estarán pola mañán. Si queren poden pedir cita previa no 981 92 80 80 ou si queren por internet na súa web www.sicitv.com no apartado de cita previa.
Xa rematamos co tempo que nos din as previsións para a xornada de mañán venres que Galicia estará en influencia anticiclónica con entrada de aire cálido en latitudes inferiores. Con esta situación agárdase algún banco de brétema matinal en zonas do interior que darán paso pola tarde aos ceus pouco anubrados ou despexados, con presencia de algunha brétema costeira. Será máis persistente no litoral norte. As temperaturas mínimas apenas terán cambios, mentras que as máximas van a experimentar un ascenso. Os ventos soprando nordés en xeral, frouxos no interior e poden ser moderados na costa. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión está Manuel Iris, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.